entra na Facultade de Filoloxía. Aquí poderás estudar grau en español, estudos lingüísticos e literarios. Grau en galego e portugués, estudos lingüísticos e literarios. Grau en inglés, estudos lingüísticos e literarios. Opción de dobre grau cae University do South Wales, Reino Unido. Os dous primeiros cursos son como uns os tres graus. A Facultade de Filoloxía ofrece tamén dobre grau en español e galego e portugués, dobre grau en inglés e en español, dobre grau en inglés e en galego e portugués. Poderás elixir entre máis de 40 materias optativas de cine, filosofía, poesía, narrativa ou teatro. Clases de linguas modernas con profesorado nativo, formación suplementaria de francés, italiano, portugués ou latín, prácticas en empresas, mobilidade internacional con máis de 70 destinos, son algunhas das posibilidades que ofrece este centro, que conta cun profesorado con académicos correspondentes da Real Academia Española e a Real Academia Galega entre eles. Ademais, na Facultade de Filoloxía podes estudar o grau en turismo, presencial ou en liña, e o dobre grau en Turismo e Ciencias Empresariais impartido coa Facultade de Economía e Empresa. Entra no futuro. Entra na Facultade de Filoloxía. Universidade da Coruña. www.udc.gal